Ola, amiguiños e amiguiñas, benvidos un día máis a Contos en Galego. O conto de hoxe... A Illa dos Mocos, de Alicia Costa e Mónica Carretero. Noutrora existiu un pirata tan pequerrechiño, que todo o mundo lle chamaba o pequeno pirata Serafín. Un bo día o pequeno capitán estaba mirando polo seu catalexo cando se atopou unha extraña botella flotando. Serafín conseguiu alcanzar a botella e subiuna a bordo. Dentro había unha mensaxe. Socorro! Atópome en Isla Chis e necesito axuda. Se non sabedes onde está, dirixidevos a Isla Gartixa e a metade de camiño atoparédela. Serafín e a súa tripulación navegaron a toda a vela até chegar a Isla Chis. Cando desembarcaron, leváronse unha gran sorpresa. Os habitantes de Isla Chis eran narices. Grandes, pequenas, puntiagudas, redondiñas. De súpeto, as narices comezaron a atacar a Serafín e a súa tripulación con esbirros e mocos. Moitos mocos. Mocos verdes. A mensaxe na botella fora unha gran trampa. A tripulación fuxía, cubríndose e esquivando aqueles mocos, mentras Serafín, para que ningún pirata despistado o pisase, berraba: Cuidadín, cuidadín, que está aquí o pequeno pirata Serafín. Mentres fuxían, unha enorme nariz de payaso acercóuselles por detrás. Esbirroulle o pequeno pirata Serafín. Viuse de súpeto cuberto cun moco enorme, verde. «Buah!», dixeron os mariñeiros, e rescataron rapidamente ao seu capitán daquel moco xigante, fuxindo en dirección ao barco. Bañárono, metérono na camiña e déronlle unha sopa ben quentiña. Pola mañán, ben cedo, o pequeno pirata Serafín espertou cunha extraña catarreira. Non podía deixar de esbirrar burbullas de xabón. Centos e centos de pompas de xabón saían do seu nariz e andaban voando por todas direccións. Cando viron as burbullas, os piratas comezaron a xogar e a brincar con elas. Pero unha das burbullas atrapou a Leo, o fiel amigo de Serafín. Menos mal que a tripulación o rescatou antes de que chegase ata as nubes. O día seguinte, o pequeno pirata Serafín espertou co ruído de espadas. O malvadísimo pirata Mala Pata, malo onde os haxa, chegou ao barco do pirata Serafín e tiña comezado unha gran batalla. Cando o pequeno pirata Serafín foi na procura da súa espada, comezou a esbirrar de novo. Esta vez do seu nariz comezou a saír confeti. Todo o mundo pensou que había unha gran festa. Entón deixaron de pelexar e sacaron os instrumentos, puxéronse a tocalos, a cantar e a bailar abrazados. A tripulación de Serafín agardaba que o día seguinte todo estivese mellor. Pero cando acordaron, o pequeno pirata Serafín comezou a esbirrar esta vez centenares de flocos de millo, quentiñas e todo. «Cinema ao aire libre!», berraron os piratas, mentres recollían os flocos de millo e se preparaban para ver un filme.
Serafín e maila a súa tripulación xa estaban cansos desta extraña catarreira. Así que decidiron voltar á Isla Chis para pedirlle o antídoto ás narices. Pero que poderían ofrecerlle a cambio? Ouro? Xoias? Pedras preciosas? Teño unha idea. Dixo o pequeno pirata Serafín. Rapidamente foron ao porto máis cercano. Cargaron cun cofre enorme no barco e emprenderon rumbo á Isla Chis. Cando Serafín maila a súa tripulación abriron o cofre, todas as narices de Isla Chis celebrárono e puxéronse moi contentas. Dentro do cofre había toneladas de moqueiros, tantos que poderían sonar os mocos o resto das súas vidas. Todas as narices de Isla Chis, moi agradecidas, déronlle a Serafín o antídoto. O pequeno pirata por fin se recuperou e aprendeu unha valiosa lección que nunca esqueceu. Mais vale moqueiro en man que moco colgando. E ata aquí o conto de hoxe, amiguiños. Unha aperta.